Roy, reaparecín na cama. No. Na, pois Roy, telo que matar ti. Mato ti solo. Por qué? Porque así xa se abre o portal. Mata o ti Como solo. vou matar eu solo, Antón? Si, Roy, mata o ti solo e ademais así é máis creíble. Cando baixa abaixo, pégaslle. Veña. Vaite dai. Pois Roy, mataste ao dragón, Roy. Eres un puto genio, Roy. Eres un puto genio. Ora vas a facer o que eu che diga, vale? Colle as miñas cousas do cofre. Para empezar. Espera. Mira, no, mete todo no cofre e vaste matar. Vale? Isto vai ser un pouco absurdo, pero pégalle un Enderman. Bueno, vas a perder os niveles, pero íbalos a perder de todas formas. Quítate a armadura o escudo, quítate a armadura o escudo. Ah, é verdad. E vaste morrer sin ovo. Vale? Aí, vale. Enchínate. Vale, ahora volvete a meter. Sigo os teus pasos, don Antón. E agora vas a coller unha antorcha que tiñas no cofre, vais a dar clic dereito ao ovo e valo coller. Vale, non vamos a facer o tolva, valo coller. Colle solo Como, unha a ver. antorcha. Collo un pico e unha antorcha. E agora dalle clic dereito ao ovo. Outra vez. Onde quedou? Ali. Vale. Vale, e agora vas a... Sabes como se colle, non? Casi lle das clic dereito, Roy. Vale. No, sería clic Rompe... esquerdo. Da igual. Con que lle des calquera dos dous, jódela. Sí. Vale. Roy, e The agora New que vas a facer? Generation. Agora o que vas a facer é... Colle todo dos cofres e atravesa o portal. E tapa iso, sí. Colle todo Como vou dos coller cofres... todo? Non me vai caber. Pois o máis importante. Mira, que tan está predicindo o futuro. A pedra esa deixa, a sandía tamén, colle o polvo de Blaze, colle un escudo. E xa está. Veña, vaite. E agora vas a meter literalmente todo o que tes aí. Salta os créditos. Como? Escape. Vale. E agora mételo nos cofres secretos. Roy, mi madre, Roy. Estamos facendo historia, Historia do server, Antón. É que son o Mete puñeteiro todo aí. mellora. Mais o ovo. Non me estou querendo. Espera, claro. Sí, eso. Como non coller isto? Antón, mira o que teño Meteo. aquí. Sin pensarlo. E agora tapa todo. No, iso. Quédate. Claro. Ese vai abaixo, ese aí, e os outros non sei. E agora vai ao end outra vez. E vaste matar Morro. por Enderman. Ven, cabrón. E vou poñerlle. No! Non poñas nada porque queda máis creíble. E agora volves, rápido. Fas como que... Quédate aí, quédate quieto. Un momento, colle a experiencia. Colle todo, tal... Esperamos un pouco, agora estarías recollendo as túas cousas. E agora, tira todo vacío. Antón, isto é de locos. Esto é de locos.
reaparece, rompe a cama esa, no má, si, rómpea e desconéctate, acabouse, Roy, está, Roy, somos os putos amos, Roy, somos os putos amos, Roy, somos os putos amos, Somos Roy, os líderes do server, Antón. somos os jefes do server, sabes por qué? Roy, porque temos ovo, pero nadie vai saber que o temos, Xa. porque nadie vai saber que o temos, e iso vai nos a dar ventajas, porque non van a querer vir a por nós. Sabes? E Caetán vai pensar que o ovo se perdeu. Caetán ahora mismo pensa que o ovo non existe. Polo cal, non vai a buscalo. E vai estar tranquiliño sin dar problemas. Madre Eh... mía. Vale, Roy. Estoy Mañá... temblando. Mañá día que non temos a levantar. Joder, que tan guapo, creo. No, o Caetán está loco, As 4:30, diz que. Eu non teño nin ganas, nin forza de quedarme estas 4 meses jogando. Eu tampouco, Estou aquí xa, Pues vente. E onde estaban as ruínas? Aquí. Vale. É que se me aparece algo interesante non o vou poder coller porque non teño hueco. Pero por eso que esperemos, guiño, guiño, que non apareza nada. Que non apareza nada como o ovo de Sniffer. Porque sería un pouco raro que aparecera o algo así como o ovo de Sniffer, ¿sabes? Sería raro que esto fuera un ovo de Sniffer. Bueno, sí, o sea, antes de empezar a grabar, pues púxeme a coller ese e vin que era un ovo de Sniffer, entonces dixen, pues vou esperar ¿dónde vai? Vou esperar e collo aquí cando grabe. Onde? Aquí, está unha cama. Mira, esta. Pero se acabas de pasar da cama de algo. Xa vin, joder. Estará nesta cova. Aí baixo unha cova. Claro. Ui. Estará aquí. Creo E que depois poñería a cama aí por si morre ou algo. Creo que sí. Vamos a esperarlo aquí. Dices seguro que usted non estaba onde, non fijaste sin ir, nada. No, eu non tiña cama. Eu iba con a blanca, e cambiei non eso no deserto, eu esa cama na cuxa. E onte eu creo que non vi. No, mierda, explotou.
Non lle rompería a cama, non? Non, a cama non, xa non explotou aí. Pero como estea por aquí cerca, vai no ver, O sea, vai no ir. Non creo que está por aquí cerca, pero bueno. E perdera todo o que teño no inventario. Xa, Martín, xa. A ver que hai aquí. ¡No me puedo creer! ¡Unha noche! Bueno, pues estaba aquí volvendo para casa e mirade, árboles que están desaparecendo as follas, o sea que foron talados recientemente e máis para aquí hai unha aldea. Hai unha cama aquí. Aquí houbo xente, aquí hai xente. Pero xa chegastes á miña morte. No. Desde onde sacaste esa cargaíña? Dun portal destes que aparecen aquí randoms. Aquí houbo xente, aquí hai xente. Hai unha cama aí, hai unha explosión de creeper aí. A aldea non tiña o abrigo en stand, aínda que sí que tiña a campana. Se vai máis lento, tipo. Hostia, ese cactus, vai ali. Da altura esto. 4. 5 creo. 5. Hostias. Vai co creeper. Vai por mí. Un cactus de 5 de altura. Cactus 5 de altura, verdad, sí. Me cago en Dios, hostia. Ponte. Hostia, cuidado con el enano. Bien, chicken, ya que hay de estos. ¿No lo mataron o qué? Gracias. Tiene un monte sin querer o camello. Vale. Vente, ponte aquí ao meu lado. Ponte ti no lado, poñeme noutro, sacamos unha foto. Isto é raro, de verdade. Que un camello marcha atrás, baila. Aí, ponte aí. Bueno, pues parece que toda esta exploración dou os frutos, porque mirade todo o que teño aquí, todo o que teño aquí, e todo o que teño aquí. Conseguín 4 destes máis, pois outro corazón do mar, máis cousas destes, e todo. Pero ahora, por fin, encontrei a nova estrutura. Aí a podedes ver, esta é a nova estrutura. Entonces, pues, a ver, é que isto é imposible de encontrar. O sea, ti estás no medio dun... Isto está no medio dun bosque, como non pases literalmente por aquí, non o ves. Eu vino porque iba por aquí. E viña desta aldea, e viña por aquí, e vin eso de aí. E dixen eu, é unha flor. E acerqueime e vin que era a nova estrutura. Pero que si non a ves nin de puñetera coña. Pero bueno, teño todo isto aquí no inventario. E a ver que, pues, a ver que nos dá. A ver todo o loot que sacamos. Poden nos dar moitos destes de cerámica distintos. Creo que é onde máis variedade hai en esta estrutura. Poden nos dar o novo disco, que se mo dan, a verdade que me emociono. E poden nos dar 4 trims distintos, dos cales hai un que me interesa bastante. Así que nada, vamos a ver.
Bueno, pois xa estaría toda a estrutura. Non está tan mal, A min gústame. É que tamén, claro, tamén facer loot é moi complicado, porque a ver, eles fixeron ítems novos. E non sei, mola porque aínda que consiga destes bastantes, nunca os vou a ter todos. Sabes? E se quero telos todos, pois que non estaría mal, pois vou a ter que, se me encontro outra, seguramente a looté. Sabes? Entonces está ben. Pareceme un pouco raro, a verdad, que me deran o disco así tan fácil, pero bueno, a ver. Vale, tepearonse aquí abaixo, perfecto. Bueno, estes dous cans van a ser as miñas mascotas. Son os elegidos. Tiña 2 osos no inventario, deille un a un e tameino, e deille un a outro e tameino. O sea, xa está. Estas van a ser as miñas mascotas. Vale, fun unha por madeira aquí, porque, bueno, xa metín todo isto aquí. De camiño aquí, a uns 500 bloques, encontreime outras trail ruins, porque ahora estou investigando e aparecen en biomas de taiga, taiga nevada, taiga normal e megataigas. Aparecen en junglas, a jungla normal de toda a vida, e no Birch Forest, que ten os árboles grandes. E pois no Birch Forest que hai por alá, hai unha desas. Así que supoño que despois irei con Roy. Así foi o noso inicio no mundo de Guerra Incredible Craft 3. Un inicio bastante pausado comparado cos inicios de GK2 e GK1. Pero eso non quere dicir que sexa peor. Explorei con calma toda a rexión norte do mundo porque sabía que a larga eso nos iba a facilitar as cousas. E ao rematar eses tempos de exploración tiña moita información e recursos, polo que agora sí xa estábamos listos para empezar de verdad. E que ahora mismo este iglú é a zona máis valiosa do xogo. Temos aquí un tridente, 2 notch, un ovo de dragón, un corazón do mar, diamantes, comida de sobra, unha cabeza de wither, un lodestone. Este cofre, xa solo. Vale, entonces facemos así. Facemos así. E aí está. E isto volvemos a meter. E aquí non pasou nada. Bueno, estarás facendo. Matei o dragón, collín o ovo, fixen a actuación e temos un montón de trins e un montón de cousas. Si, xa, que no autobús tamén estuvestes a colarlle, non? Sí. Vale, isto Estábame a deixo. preguntar todo o rato, Xa. a decir que non me podía... E dixenlle como foi o único que nos dou serve, estuve no logro do ovo, porque dixe xa non pode conseguir nadie, e dixo, xa, pero non te podes rir deso, porque o ovo perdéselo ti. Vamos, que se comeron enteira. Sí, Rexi está rayado, Rexi mandou a min un sticker chorando, sabes? E bueno, tamén teño 16 aldeas, pero sabes cantos outposts teño tamén? Cantos? Xa tiñamos 4 antes. Pois 5 ahora. Ah, bueno. Así que vamos xetadísimas. Eles non teñen ningún outpost, empezáronse aí a facer as bases. Sí, Van claro. full hierro como nós. Non teñen probablemente trins, nin casi nada. Non teñen. Non foron ao End. Non, ao Nether foron. Bueno, si, Lois e Samuel sí. Sí, Pero Catán e Rashi creo que non. Lois e Samuel foron ao Nether. Creo que si, non dixeras ti que empezaran a ir así, ou non? No, foron Caetán e Rexi. Rashi e Catán ten pinta de que mal la vera. Mal non van.
No, pero non van tan ben como a nosa. Xa. Por eso, porque teñen o trinto este, pero claro, Isto de que teñen Reche un. queira vir a E negociar seguro que comigo un de é poñer as clave. armaduras están Isto é efecto loquísimos. do plan trilero. Está salindo todo ben. E vamos, que é moi fácil de encontralas. O que? Os trins, que é moi fácil de Ah. encontralas. Oh, pa mí. Mira, toma. A obsidiana e o corno son meus, que xa os tiña de Toma. antes. Oh, tes un corno. Si, encontreino nun outposto. Pero encontreime moitas cabras, por aí. Vai, o libro este ainda que collera, deixo para ti. Sí. Sí. Vai, toma, deixo aquí a noche. Para que non a perdeu. Ai, é verdad. Sí. Que é Satrils ou algo así para aldeanos? Fun ao Stronghold cando fun e rompín todas as librerías. Non te preocupes. Tes claro o plan? Que me faje eu aí a unha base. Sí. E pois eso, ti faite a base, levas teus aldeanos no barco, que eso vai ser moi fácil. Primeiro fai a base, e despois leva teus aldeanos. Intenta non facela cerca da aldea, porque tes o mar, e se tes o mar é moi fácil de transportar os aldeanos. Xa. E se ti necesitas axuda en calquera cousa, dimo, vale? Vamos a escoitar o disco. Vou a quitar o sonido aos mobs. Bueno, os cans no, que fan un pouco aí do sonido do ambiente. Isto aquí. E vou a escoitar por primeira vez o novo disco de Minecraft. Empeza ben,
Bueno, por si acabades de ver, Roy acaba de ver as súas cousas e está moi contento. Por lo que me alegro. Ahora supoño que leerá o libro porque aínda non lle daría tempo a leelo. E nada, despois se quer falar, pois falamos. Só estou aquí, pois xusto, facendo a zona para a caña de azúcar. Para plantar aquí moita caña de azúcar. Así que nada, pois vou a continuar facendo isto. E non sei se Roy me dirá algo ou non. Bueno, pues acabo de abrir OBS a correr e darlle a gravar porque dixenlle a Rexi de broma se viña estas coordenadas e sí que veu. E sabes que é o mellor? Que tardou 10 minutos en vir. E iso é información de vital importancia. Non quero pelear, Rexi. Non penses que quero pelear con outro que levo en riba. Se viene. ¡Qué tonto, macho! Que es esto? Pois non sei. E cando cheguei xa estaba. Está todo queimado. Ti de verdade estás contento tendo este compañeiro? Por qué? Vamos, non sei, porque mira as cousas que fai. Non sei, un pouco vandálico, non? ¿Qué hace? Pues isto. Que queima bosques. Non sei. Eu diría cuidado porque cada día queima xa ti. No me gustan tus intenciones. Non sei, a min non me gustan as intencións do teu compañeiro, por eso te estou dicindo. Ti, non sei, a que viñestes aquí? Quizá viñestes a vengarte polo de onte. No, vine a que me vayas dando mis 4 litras, las coordenadas de la base de Roy y yo te doy un molde de herrería. Bueno, vou che cambiar un pouco o trato. Douche 10 moldes de herrería a cambio do ovo de dragón. E limpo os pés. A ver, pero de que no lo puto tenemos. Eu non teño pruebas deso. Pero si teño pruebas de que o meu compañeiro non o ten. Así que xa me chegan. ¿Y quién te enseñó esas pruebas? Pois meu compañeiro... No, escúchame, ya sé que no lo tiene porque lo perdió el par. Pero como perdeu o ovo? Primeiro, Escúchame. como iba a conseguir Roy o ovo? Roy non conseguiu Jurado o ovo. Entonces, Que tengo foto única... del logro de que me mandó Caetán de Roy con el logro de matar al dragón y después morir. Pois eu teño unha foto de Roy que lle dou a letra L e tiña aí o logro de matar ao dragón sin facer. E además, como iba Roy a matar ao dragón? Que lo juraba. Pero... Mira, o igual la foto... Es que yo no sé quién ahora es el... Yo no sé si Caetán me la está liando. Me lo está rayando ya. Ti vistes o ovo? Ou ten o que tan escondido e non xo quere enseñar? E anda a dicir que o ten Mira, Roy. es que no sé. E anda a dicir que o ten Roy para que non o collas, porque non se fía de ti. E tas medo que non sei, que yo roubes ou algo. Vivides xuntos na mesma base? Imagínome que sí. Sí.
Vale, entonces o outro día xa mentistedes por primeira vez porque dixestedes que vivíades separados. Entonces xa nos, mira, xa nos empezamos a entender mellor. Aí iso, pero como lle iban a caer as cousas ao vacío? Rei é tonto, pero non é tan subnormal. O ovo saleu do end, sano e salvo. Mira, es que una cosa es morir yendo por elitras, pero morir Claro, así no. O me sea, raya. Porque los Endermans no empujan, bro. mira, tendo en conta, eu creo que Roy non matou ao dragón, pero tendo en conta a hipotética opción de que efectivamente Roy o matara, Vale, pero con tanta vida lo dejasteis. pues quitaríamos un 10% de vida. E ti estuvestes dicindo que Gaetán estuvo conectado hasta tarde e non Es que fixo a avances. mí me mando muy de seguido las cosas. Fíjate, no tengo el móvil. Cámara. Sabes? Entonces, mira, no caso de que Gaetán matara ao dragón, Gaetán ten o ovo. E no caso de que Roy matara ao dragón, Gaetán ten o ovo, porque Roy yo dou. Porque, non sei, eu son un compañero de Roy, e Roy a mí non me dixo nada de eso. Vale, Sabes? por ejemplo, pensando como Entonces, podíamos... en todas as situacións posibles, Gaetán ten o ovo. Porque eu non matei o dragón, e non teño ovo. Se queres podo enseñar ahora mismo que non teño nin o logro de matar o dragón nin do ovo. E ti estás peor que a min porque aínda sabes menos. E os outros dous xa nada. O sea que a cousa está con Gaetán. Ten que ter Gaetán o ovo. O teu compañeiro, de verdad. Eu son un mercader para ti. Ti dasme información e eu douche cousas. Vale. Despois, cando teñamos o búnker ese, pois ao mellor sí que podemos chamarnos aliados. Pero de momento non. A cortina de humo estaba cumplindo a súa función. Resi estaba aparentemente moi liado, e sería cuestión de tempo de que se decantara por unha das dúas versións. Acabará sendo un aliado encuberto que nos pase información ou un enemigo traidor. O tempo dirá. O caso é que, mentras tanto, o meu compañeiro máis eu seguíamos avanzando.
Bueno, pois vai me chamar Rexi en breves para ver que trato facemos os dous. Bueno, mentras estou aquí facendo os aldeanos estes, Silk Touch, xa eu, que teño xa estes, bueno, puxen os carteles para aclararme, pero xa teño estes e ademais todos con precios super baratos, o sea, estou tendo bastante sorte, o sea, mirade, protección 4,23, un breaking 17 e mending 12. Mending podría ser máis barato, pero bueno, aunque sí. Fixo unha granja de aldeanos que non funcionaba. Eso me lo dijo. Hostia, el creeper. E despois saleu da casa con 4 diamantes no inventario. Eu dixenlle, garda eses 4 diamantes, pois non, pois el tuvo que salir da casa con eses 4 diamantes, explotaronlle 2 creepers, morreu e perdeu todo o que tiña no inventario. Ay, qué bueno, tío, qué malo es. E claro, eu Es a ver que a eso... mí me lo dijo el otro día, hace 2 días. Me dice, Reshi, llevo más tiempo con la granja. No, é que a granja esa fixo o miércoles xa. A granja esa está feita desde o miércoles. E no tempo no que el fixo a granja e está esperando a que lle dé aldeanos, eu xa me fixen a miña granja, os meus aldeanos, e ele aínda sigue que a súa granja esperando a que nazan os aldeanos que non van a nacer porque está mal feita a granja. Y dice, ¿no será porque tienen trigo en inventario como pasar el otro otra vez? Yo no sé. Non era por eso. Puta, explotó. Es que yo viendo eso igual pienso que sí que he perdido el guagua. Bueno, a verdade é que mira, despois de eso é máis creíble, sí. Pero a ver, co ovo, no caso de que o collera, andaría con cuidado. Non, é un ovo, é un ítem único. A ver, con 4 diamantes. No, e dixenlle eu, Roy, estes 4 diamantes, ti, que son 4 diamantes solo, home, que eu, non te preocupes, que eu son moi bo. E morreu. Mira, pues ya tengo un Ender Chest aquí. Hasta que o rompa, sí. No, dentro del Ender Chest. Ah, Toma, te doy... Uf, estos pies no. Toma. Toma. Que soy humilde en esta vida. pois mira, estas botas molan porque miro que podes facer con elas. Ya, pero es que tengo otras. ¿Qué diferencia del paso helado 2 al 1? Pois que o 2 fai máis. E vai máis rápido. Ainda así son inútiles o paso helado. Tienes aquí otras si las quieres. Bueno, este pico tampoco lo quiero, este tampoco lo quiero. Este y este tampoco lo quiero. Este tampoco. Bueno, dame 13 patatas. Bueno, eu... Toma, toma. Sí, son eu... este Ender Chest é meu. Ah, es tuyo. Coño, se o puxen eu. No sé yo, Opa. E mira, aquí vouche dar isto. Lo coge. Está cañeando, No está justo. E isto. Que te di cositas, Podías añadirle 30 más, 33 más. 33. De que de Valora. Sí. Pues non me queda. ¿Pero qué es un Ender Chest? ¿Qué tiene de malo? Dame o meu puto Pero- Ender Chest. El Ender Chest no venía con la paga. Como? No venía incluido en la paga. No.
Me cago en todo, o sea, Rashi. Bueno, ¿y por dónde vives? Más o menos por donde o servidor anterior. Ah, vale, vale, vale. E ti? Pues también. Vale, perfecto. Bueno, pois me vale. Xa acabamos as negociacións. A base esa xa farei cando teña tempo. Chao. Así, ahora que gaste todo o stack de pólvora que lle dei perseguíndome pensando que vou ir hasta algún sitio, e xa está. Bueno, pois estou aquí nun sitio un pouco raro, estaredes pensando. Pois sí, pode ser. E teño cousas que contaros para empezar. Acaban de entrar xusto Lois e Samuel. Bueno, vou vos a contar. Fixen unha granja de pólvora. E estou no punto AFK. E diredes, estás baixo terra? No, estou na capa 161. Vale, agora vos vou enseñar porque é un pouco irónico, a verdad. Pois nada, estou facendo a granja de pólvora que é bastante ineficiente. Dóeme dicilo, pero saleume mal esta granja. Non sei que pasa, que non genera. Estuve aquí pois poñendo un montón de antorchas e así, pero costalle bastante generar. O sea, genera pólvora, o sea, porque é unha granja de pólvora, pero non todo a que me gustaría. Entonces, pois estuve en toda a tarde a FK e en toda a tarde non se conectou nadie. Foi chegar ao ordenador, poñer a man enriba do ratón e conectáronse Samuel e Lois. O sea, foi un timing increíble. E pois ora... Ui, espera, é o meu pico outro. E agora chega a pregunta do millón. Canto generaría a granja en toda a tarde? Teño bastante medo, a verdad. Acabas de petar o Minecraft. Vale. Non sei que acabo de facer, a verdad. Ese mensaje nunca me había salido. Vamos a mirar, entrar por aquí. Teño un medo, tío. Teño un medo. No. O sea, isto é unha broma, non? Isto é unha broma. En toda a tarde non generou nada, porque isto deixei eu antes de irme. E por que en toda a tarde non generou? Pero, que pasa aquí? Que pasa? Ai, mi madre, que deixei o ordenador aquí toda a tarde e non generou nada. Ai, Ya te asustaste. Vai me dando ouros e eso. Toma, colle aquí. O que queiras. Pensando nada, tes cosas aí. Vexo. Non ten bloque de ouro, cuidado con isto. Non hai. Se non está, non hai. Este sitio non me disgusta nada, a verdad. A mí tampouco, gústame bastante. Un clariño aquí. Un clariño aquí rodeado de árboles. Está bastante bonito, a verdad. Bastante como, mira un burro. Pues quedámonos aquí. Eu quedaba aquí, un ataque que non vamos a encontrar. Vale, pues mira. Hostia, fandoms. Non me jodas. Onde estás? Están contigo. Mira, vesme. Hostia, mira esta baba. Non pensas que en todos Está como atravesada. Facémoslo debaixo do árbol ese grande que hai. Dese gordo. Sí, o carallo. Vale, o problema é Ui, cambiar unha cova, porque aquí... Non me cambiarei unha cova, porque aquí hai unha
no Xa, acaba. pero bueno. Pero bueno, vamos a tapar. Miramos a ver. Vale, pues mira, este vai ser os nosos puntos de referencia. Sabes? O árbol este. Sempre hai que tapalo, Vale. Sí, sí, sí. Vale, temos que facer como un mecanismo. Non ten que ser un mecanismo de arrastro, sabes? Que ainda que sea como outro manual. Pero Xa, xa. de que... Vale, a ver. Así. Así. E ahora así. Hostias. Espera. Ponme unha mesa... Ai, gracias. Ah, mira, sí que hay. Va. Muy bien, Roy. Joder, Roy. Joder, Roy, claro. Joder, Roy. Joder, Roy. Xa empezamos cas esculturas a animales fallidos. Ah, este é o meu libro. Bueno, sigue bastante igual a como a deixei, pero bueno. Ah, mira, fixo isto aquí. No, Roy, no, no, Roy, no, Roy. No. Bueno, será porque non os ten... Será o mellor por eso. Porque non os dan doblemente zombificados, bueno, non sei, perdóname. Pero que non se pode facer eso de ter os aldeanos en vagonetas, porque que si non... Ui, se isto puxen as dúas shulkers que non tiña que poñer. Que está pasando cos meus Ender Chest? Que xa perdín dous. Non os deixei. Ala. Ah, sí. Que parece que lle deixei máis, sabes? Bueno, pues estou chegando aquí a base de Roy con estes dous loros. A ver que di. A ver. Aquí cal era a baixada. Esta. Ui. A ver. Ui, é que así non sei se se matarán, Espero non matarme eu. Vale, as riendas baixaron. Os loros... Veñen aí. El se entera. El... Súdalle todo. Eu non teño granja de bambú. Ala, ahora o outro, veña, festa. Ahora ven o outro. Encántame este servidor, de verdad. Pero bambú é con dúas os. Sí, bambó. Bueno, no, en España, o sea, en español é bambú con U, non? Pero en Sí. inglés é bambó. É que, pon... E caetaba mensaxe de bambú debe ser de Samuel. 20 mensajes máis, 20 horas despois. Sí, Samuel, bueno, Samuel vai ao seu Eu non ritmo, teño deixa. granja de bambú. Como? Que Samuel vai ao seu ritmo, que o deixes.
Pois eu pensaba que iban aí con ferro, que non tiñan de nada Bueno, e teñen diamantes. van con ferro, acabase de facer aínda ahora a armadura de diamante, E a Xa, mellor pero fixes unhas botas. xa se fixeran armadura de diamante. Eles creen que eles teñen armadura de diamante ou non. Non, Catán e Reshi creen que son os mellores do servidor. E con diferencia, que Sí. e vamos en armadura en cousas como eles, temos o ovo, probablemente a base sea mellor, sabemos máis cousas da súa base. E que probablemente... Hostia, mira, xa temos os pitufins por aquí. Sí, foi outro. Que miras? O corazón do mar, que sei se iso aí? Este é o mellor disco de Minecraft. O novo está ben, pero que este... Ves outro? No. Por que pon 0 de 4? Ah, porque un Ali. está mal igual. Pois non sei. Estará Caetán Noén, a mellor. Buscando as elitras. Ta. Ala. Bueno, eu voume comer esta noche que hai aquí. Come. Como? É verdad, pillei, cando lle mandei a foto, pillei a espada, o pico e a hacha de ferro. E que Moi ben, Roy. créense 100%. Estás te convencindo nun trilero, Mima. Vale, vou ir a tapar, vale? Vale. Eu desconecto-me xa, vale? Vale. Hostia, non levei a terra. Bueno, jefe. Vamos. Despois pola tarde non sei xogarei, dixo, vale, o mellor xogar Eu mellor tampouco xa, que pola tarde que teño que estudiar. xa eu tamén. Veñalo. Chao. Veña, Samuel, chao. Chauiño. Bueno, aínda así, pois isto xa vai collendo ritmo, teño xa ideas que facer, nada, estamos a punto de comezar os plans, porque estamos acabando o período de asentamento, menos Luis e Samuel que, bueno, pues quedalles aínda bastante, os demais estamos acabando este período de asentamento. Entonces, pues nada, cando acabemos o período de asentamento xa sabedes o que toca. O sábado, hoxe estamos a jueves, o sábado vamos a reunirnos o que están en 00 e vamos a ver si somos amigos, si somos enemigos, si ten o ovo XD e todo eso. Porque él sigue convencidísimo de que o perdemos. O sea, eu e Roy, verdad? Joder, esperade un momento que está o puto páxaro aquí cantando a novena sinfonía de Beethoven. A verdade é que eu e Roy colamos ya bastante, porque entre o do ovo, ahora eles que pensan que Roy sigue sin nada porque ten unha granja que non funciona, e así, pois fora bromas, estamos ya colando bastante. Dá un pouco de pena o da granja de pólvora, porque si nos funcionara a granja de pólvora íbamos a ser a primeira granja de pólvora do mundo, e con eso íbamos a ter a todos como uns perritos, ao primeiro a Reshi, sabes? Pero bueno, aínda así, pois
Non sei, temos moitos streams, Roy ten moitos diamantes, que iso para os streams ben. Estou deseando xa facerme a miña armadura pois, trimeada, a verdade non sei como se di. E pois nada, pero para isto teño que poñerme a facer a miña base, que supoño que será o que farei agora, porque non teño outra cousa que facer, en verdad. A granja de pólvora, que me daba bastante pereza, que estuve outro día pola noite pensando donde, como facela, tal, fíxena e saleume mal. Pois bueno, en verdad este servidor vai a ser... eu a donde estou indo? Eu son retrasado, o sea, estou indo mal. En verdad este servidor vai ser un servidor... Pero dei unha volta aquí de subnormal, o sea, acabo de dar unha volta aquí increíble. Vale, non digo nada. Que estaba falando co automático posto, claro, pois perdíme. Este servidor vai se caracterizar pola escasez. Si non, esperade. Bueno, pois agora sí. Teño aquí xa o meu aldeano de Filo, que é un cabrón. O sea, é un cabrón. Pero non, xa lle comprei aquí o libro. Non me apetece estar máis tempo esperando a quitar e poñer Atrides. Así que chega ese gran momento. Chega ese momento no que vou a forjar a miña espada. Unha espada que espero que me acompañe durante toda a miña travesía durante o servidor. Vaise todo o mundo. Quedamos solos. É hora de forjar a nosa espada. Pero non me gustaría forjala aquí, gustaríame forjala pois nun sitio épico, a verdad. Donde? Non o sei. Vale, vou facer unha cousa. Mira todas as esmeraldas que teño. Increíble isto. Eso no, eso sí. Vale. Veña, eu creo que podemos ir a forjar a espada. Estamos aquí. Todas estas cumbres que hai aquí. Uy, eso. Uy, vale, gústame esta zona. Este conxunto de montes que podemos observar aquí son os denominados, fai 30 segundos por min, Montes do Destino. E van a ser unha posición importante en Guerra en Creative Craft 3. E será aquí donde o destino da nosa época estará en xogo. Será aquí donde forjarei a miña espada. Aí está. No Monte da Paz, na cordilleira dos Montes do Destino. Este será un dos montes máis... é un dos montes máis altos do mundo. Por qué? Porque a paz prevalece sempre sobre todas as cousas. E será aquí
no Monte da Paz, donde a espada que decidirá o destino será forxada. A espada que marcará un comezo e un final nesta época. A espada que pondrá punto final a estes tempos inestables e iniciará un período de paz. Arma elegante que traerá tempos civilizados.